Quero reflexarlle a todos vostedes que o análisis de entrou no derradeiro mes que está pasando no que perto de 700.000 galegos e galegas saíron á rúa contra diversas medidas tanto do goberno central como do goberno galego. Mobilizacións contra a reforma laboral, contra a política de recortes, as políticas de emprego contra a política de sanidade e contra a política de educación. Podemos decir, sin lugar a dúbidas, que os derradeiros 30 días foron unha das maiores movilizacións que nunca se levan dado en Galicia e que veñen a reflexar que unha parte moi importante do cidadanos deste país están claramente disconformes que as políticas do Partido Popular, que as políticas conservadoras. O derradeiro 29 de marzo, cerca de 500.000 personas en toda Galicia, en todas as ciudades galegas, puxeron alto e claro que non comparten este modelo de reforma laboral. Sobre 70.000 personas o fixeron o domingo pasado sobre os recortes de sanidade e educación. E onte, cerca de 120.000 homens e mulleres de Galicia manifestaron estar en contra das políticas de emprego deste goberno. Dende logo, eu creo que hai un elemento que ten un factor propio, que é o goberno galego e o presidente do goberno galego que se erixe a sí mismo como o alumno aventaxado da política de recortes e da política contra o que as políticas activas de emprego está claro que empeza a haber unha sensación en Galicia donde un número moi importante de galegos e galegas están definindo que o goberno de Galicia e o goberno de España están na ruta equivocada. E temos ao mesmo tempo un goberno en Galicia, un presidente que se está escondendo, que non comparece, que non di cales son as políticas que está poñendo encima da mesa e que vemos como está ocultando datos. Lle preguntei na última intervención parlamentaria que lle diga a Galicia cal é a débeda sanitaria. Tuvo oportunidade de dicilo en dúas ocasións e, inda hoxe, non sabemos cal é a débeda sanitaria. Acaban de enviar a Madrid o plan de axuste e non sabemos cal é o plan de axuste. Non sabemos cales son as noves medidas de recortes que se van a impoñer a todas as galegas e a todos os galegos. Por iso que tomamos unha decisión que eu quero plantexala, probablemente porque é a primeira vez que a facemos, a solicitud conxunta no Parlamento Galego por parte dos diputados do Partido Socialista de Galicia e dos diputados do Bloque Nacionalista Galego, firmamos conxuntamente a petición de comparecencia urgente no pleno do Parlamento Galego para que dé conta de cales van a ser os efectos dos recortes en sanidade e en educación recollidos no Real de Querétaro. Pedimos a Fijó e que dé a cara. Que diga a Galicia e que se deixe deses dobles linguaxes e doble discurso que plantexa cando está con unhos en Madrid ou cando está con outros en Galicia que lle diga a Galicia que van a ser os nove recortes en sanidade e en educación. Porque ahora xa están escritos, xa están enviados. Que diga con rotundidade cal é a débeda que ten este país. Que nos dé as facturas deses 1.200 millóns de euros que di que xa pagou, pero que nadie viu donde se pagaron. E, sobre todo, que deixe de decir unha cousa en Madrid apoiando as políticas de Rajoy e outra cousa en Galicia dicendo, pero eu aquí non vou apoiar as políticas de Rajoy. Cando dice que sí a reforma en educación, o recorte en educación, aquí dice, pero non vou aplicar tasas, nin vai haber alumnos. Claro que non vai haber alumnos. O paso demográfico que levamos, non habrá nin alumnos pa cada aula. En sanidad, que explique con rotundidade calea a súa débeda sanitaria. O Partido Socialista de Galicia E eu mismo, como secretario xeral, vou recorrer as sete cidades de Galicia, facendo actos en defensa da sanidade pública. Vamos a demostralle cidade por cidade, a cada un de aquelas homens e mulleres que queiran escoitarnos, que a sanidade pública é viable, que a sanidade pública é rentable, que a sanidade pública non é a responsable, da crise no noso país nin en España. Vamos a explicarlle que non teñen por que os nosos pensionistas o 10% dos medicamentos. Porque iso é inxusto e ineficaz e, sobre todo, porque non resolve para nada o fondo da crise que ten en este momento. E vamos a explicarlle tamén a todos os cianos de Galicia que se fan falta novos fondos para millorar a eficiencia da sanidade pública, nos sabemos de dónde sacalos. Son momentos de empezar a traballar unidos. E eu creo que este gesto de unidade no Parlamento Galego, que a petición de todos os diputados da Cámara, de todas as forzas que estamos na porción da Cámara, marca un punto de inflexión. Marca un punto de inflexión donde os que representamos a 5.000 personas máis das que representa o Partido Popular en voto directo en urna, Y estamos pedindo ao presidente de Galicia que diga alto e claro cal é a ruta que está seguindo. Que explique cales son os recortes e sobre todo queremos en esa comparecencia explicarnos que hai outro modelo económico para sacar adiante este país. Que hai un modelo distinto, que hai unha alternativa política dende logo que plantea que a culpa desta crisis non é a sanidade e a educación que hai que ir a unha política de maior fiscalidade, de maiores ingresos, e que, dende logo, o rumbo que está levando o goberno galego, o goberno de España, baixo as directrices do modelo neoliberal alemán, solo conduce a máis destrucción de emprego, máis recortes e, sobre todo, a que desaparezcan os elementos fundamentales do Estado de Benestar que son a sanidade. o ideal era que todas as forzas políticas estuveramos unidas para loitar contra a crisis, incluído o Partido Popular. Non? Eu creo que os cidadanos non están demandando que fagamos unha política por encima dos nosos partidos ante o drama que está a vivir o noso país. Intentamos falalo moitas veces co Partido Popular con propostas de iniciativas de emprego con proposicións que dixemos na última intervención parlamentaria dunha proposición de lei conxunta para blindar a sanidade e a educación. Pero das tres forzas políticas eu creo que xa só hai dúas que creen que outro modelo é posible en Galicia, non? E hai un Partido Popular enrocado en sí mismo que está completamente convencido de que ten que seguir por o camiño da destrucción do de emprego. Sempre que as formacións políticas, as, en este caso, o Bloque Nacionalista e nós, o vexamos necesario, donde logo estarei disposto a buscar acordos para poñer en riba da mesa unha exixencia que é un clamor en Galicia, que fale o presidente e que diga a verdade. Mire, rematamos as convocatorias de provinciales o día 9 de xuño. E aí, prácticamente, unha de rematados as fechas das provinciales, as datas estas, automáticamente anunciaremos a data de primarias. Non creo que é un novo globo sonda do Partido Popular que vai cerrando o círculo contra o ciudadano e contra o consumidor, non? Selle Se lle sube a luz nunha cantidad espectacular, se lle cobra polos medicamentos, se lle queren incrementar as tasas universitarias e agora se manda un globo sonda de que todos vamos a ter que pagar por o uso de autovías inda que xa todas estén amortizadas. Non? Eu, por ora, o meto como un elemento de globo sonda, pero que vai en mala dirección. En mala dirección de cobrar por todo. A dirección esa que é o elemento clave do modelo neoliberal, non? Distinguir nosa sociedade en dos grandes grupos. Os que poden pagar e os que non poden pagar. Entón, cada vez máis, Feijó está facendo unha Galicia na que habrá dúas partes. A dos galegos e galegas que poden pagar as súas autovías, a sanidade, a silla de rodas, as tasas universitarias, o libro de texto, ese é unha Galicia. E hai outra Galicia dos que non van a poder pagar, que será unha amplísima malloría, que vive o límite. Eu recordo a todos vostedes que 730.000 galegos e galegas viven das súas pensións e que a pensión media dunha gran parte de Galicia non supera os 604 euros. De maneira que alguén que cobra 604 euros, se ten que pagar os medicamentos, vivir, comer a luz e ahora ten que coller autovías para comunicarse, pois é imposible. Estamos facendo un país no que non se vai a poder vivir. E quen non vai a poder vivir? Esa gran parte da poboación que ve que como aquilo que se chamaba, esa palabra tan fermosa, que é a columna vertebral do socialismo que se chama o público, o público está desaparecendo. A dereita que un país co sistemas públicos reducidos a mínima expresión. Modelo Thatcher. Modelo Mire, eu creo que o ministro de Economía quere esperar a outubro para salvarlle os trastos o presidente do goberno galego que quere aguantar esta situación. Sabe quen non pode esperar outubro? Todas as galegas e galegos que están esperando por un crédito. Está estrangulado o sistema financiero galego. Non hai crédito. As pequenos comerciantes, os créditos familiares, os sistemas de automación para vender coches non hai crédito en Galicia. Os sistemas preferentes, que, se me permiten, o elevo a un modelo que casi, casi é un exemplo clarísimo, non teñen problema os que teñen preferentes en outros bancos. Teñen problema os que teñen preferentes no Banco Galego, no, no Banco Galicia, non? De maneira que eles son os que teñen ese problema. Entón, De Guindos teria que explicarlle a Feijó, explicarlle a xente que está afectada por os preferentes, que seguimos esperando hasta setembro. Aos 15.000 comercios que levan pechado porque non teñen financiación, que podemos seguir esperando hasta setembro. A todas as pequenas empresas que pechan cada día, que podemos seguir esperando hasta setembro. Por que hai que esperar hasta setembro? E eu pido a De Guindos, a Feijó, a Mariano Rajoy e a Miguel Ángel Fernández Ordóñez que o que teña que ser, que sexa xa e que non anden enganando. Se si van a dar un esquema de protección de activos que garantice ese modelo viable para pues me parece ben, pero que o digan xa. Por que temos que estar esperando hasta setembro? Desde logo, eu creo que o gran drama de Galicia, o doble drama, é que o sistema financiero galego, unha parte moi importante, caso 50%, que é o que representa esa entidade, está en unha situación que cada día máis ten tremendas dificultades e que as pagan todos os galegos e galegas que son os seus clientes. O normal sería que non haxe adianto electoral, que non haxe adianto electoral, pero o normal sería que non haxe adianto electoral con un presidente que traballa para sacar adianto o seu país. Ora, cando hai un presidente que se rendiu, que doblou a rodilla, que xa non resolve un solo dos problemas de Galicia, máis que dicir hai que recortar, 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 pois claro que eu creo que debería haber adianto electoral, non? Porque se si dixeramos, bueno, hai un, un proxecto de modelo económico, un proxecto de, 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 estímulo ao crecemento, de reactivación, de blindaxe de servicios públicos, digo, bueno, por veña, non hai por que adiantar porque teñen maioría absoluta, non? Ora, eles, con un goberno en retirada, con un goberno e un presidente que xa non é capaz de resolver os problemas de Galicia, a verdade que eu creo que sería normal que se adiantasen as eleccións. Que me fai sospeitar? O presidente lle está dicindo a xente que Mariano Rajoy quere cobrar, pero estou yo aquí para non cobrar. Ese non é o modelo de... Isto arreglo volo eu, non. Non vai haber que pagar por o transporte sanitario, si, sí, si sí, vai haber. O sea, a mí me dice que é inconstitucional decir eso e el dice o día siguiente que non vai a cobrar por o transporte sanitario, que non vai a aplicar as tasas. Es decir, antes era un modelo contra Zapatero, ahora empeza a aparecer un modelo contra Rajoy. Cando van a reunións do Partido Popular en Madrid aplaude a rabiar as ar medidas de Rajoy. E cando chega a Galicia, dice, bueno, pero tranquilos, que estou aquí para non aplicar as medidas de Rajoy. Non? Pero a verdade é que é increíble. Entonces Entón, eu creo que van a convocar as eleccións en no momento que eles consideren que van a ter maiores rendabilidades electorales. Que lle interesa a Galicia? A Galicia lle interesa un goberno que goberne este país e agota a legislatura ou un presidente que reconozca que non pode sacar ante este país e que convoque a Selecios.